A crise do coronavirus evidenciou que o comercio online veu para quedarse. Boa nota tomaron os concellos onde o pequeno comercio precisa dunha ferramenta para vender e distribuir os seus artigos. O Concello de Rianxo, en colaboración coa Asociación de Empresarios, traballa na posta en marcha dunha plataforma aberta a todo o comercio local. O Concello está traballando de man coa Asociación de Empresarios, é unha plataforma que estará aberta a todo o comercio local que se queira incorporar por medio de formación, por medio tamén de actividades de difusión, pero sí que si queremos é que haxe unha implicación efectiva tamén do comerciante para pelexar por unha ferramenta que, ao fin de contas, quen a vai manexar, quen a vai exercer, é para eles. A logística para a súa posta en marcha non é doada, posto que non se trata únicamente de ofertar produtos a través da rede, senón tamén de artellar o posterior sistema de reparto. Non é só ofrecer, que o pouco que se busca, non é só ofrecer o que é o produto en sí a través da rede, que tamén se fai, senón tamén todo un sistema posterior de reparto. Hai que garantir que ese produto que se vende dun pequeno comercio local que despois chega cómodamente ás casas dos que o adquiren, non? Que iso é algo que forma parte das grandes plataformas. Iso é o que se quere tamén poñer en marcha. Tiene un sistema de ensinar os produtos a través da rede, de que o comerciante poida subir a mercancía que quere distribuir a través da rede, pero tamén hai un compromiso de despois esa mercancía que se adquire con comercio seguro, con comercio, por así decirlo, a través de pago electrónico, que chegue á vivenda de quen o adquiriu e haxe as mesmas posibilidades e o mesmo sistema de funcionamento que as grandes plataformas. Para o deseño desta nova ferramenta, o Concello rianxeiro mira cara a outras iniciativas similares na comarca, como o caso de The Unshop na Pobra, que leva tempo funcionando con éxito.